que nos siguen tamén a través da web do propio Concello, como non tamén a todas as persoas que nos acompañan neste salón de plenos e a todos os concelleiros. Vamos a empezar ca reunión deste pleno en sesión ordinaria do Concello de Vivar do día 22 de febreiro do ano 18, que ten o primeiro punto na orde do día, que é a aprobación se procede dos borradores das actas das últimas sesións celebradas, que foron o 25 de xaneiro en sesión ordinaria e o 1 de febreiro en sesión extraordinaria. Non sei se algún membro do grupo ten algo que obxectar nestas actas ou algo que siga correxir. Entendo que non, entón quedan aprobadas por unanimidade. O segundo punto da acción de conta da resolución da alcaldía, segundo o expediente que se acha na sesión, que tamén queda recollido. E o terceiro punto é a aprobación, se procede, das bases dos premios número 13 de Teatro de Abrenxe. Non sei se, bueno, temos o acordo, que basicamente creo que se falou nas comisións, e se alguén quer intervir, se hai un grupo que quer intervir, Eu espero que se lea o dictamen. que se lea o dictamen e despois, se hai un grupo que quer intervir, pois que o faga. Que a Comisión Especial de Cultura e Medio Ambiente na súa sesión ordinaria de data 15 de febreiro de 2018 adoptou o seguinte dictamen. Por o presente a Comisión dase conta das bases para a convocatoria ao 13º Premio Adelante para oficios teatrais que constan no expediente, di que son semellantes a de anos anteriores, procedendo a ser seguidos ao orden da función, obtendo os seguintes resultados. Votos a favor, 2, PSOE, reservanse as aprobacións, obtendo os oferentes de gas e redes. Fica dictaminada para a lei. Moi ben. Queredes un turno de intervención? Non? Queda aprobado por unanimidade? Sí. Vale. Perfecto. O cuarto punto, que é moción de nivel común para que o Concello de Ribadavia apoie a Folga Internacional Feminista do próximo 8 de marzo. Se queredes facemos como habitualmente, que lea os acordos do señor secretario e despois se llevamos paso ao autor da moción, neste caso do Ribadavia. Que a Comisión Especial de Bienestar Social, Sanidade e Participación Cidadana na súa sesión ordinaria de data 15 de febreiro de 2018 adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, que o Concello de Ribadavia apoia a folga xeral das mulleres, así como as súas reivindicacións, movilizacións e accións convocadas polo movimento feminista para este 8 de marzo. Segundo, en virtude para apoio, dende o Concello facilitaránse os medios materiais e difusión disponibles para dar a conocer as manifestacións, concentracións, actividades e actos que convoca o movimento feminista no 8 de marzo. Terceiro, adoptar todas as medidas necesarias para garantir o exercicio do dereito fundamental de folga previsto na Constitución e na lei por parte de todas as mulleres traballadoras municipais que se sumen á folga xeral das mulleres. Carto, suspender todos os posibles actos institucionais no Concello que impiden alguna actividade institucional que pode interferir na participación en dita folga. Quinto, colocar a bandeira feminista na sede do Concello de Ribadavia, cita na Praza Maior do 1 ao 9 de marzo como símbolo de apoio á loita das mulleres. Facer o mesmo en todos os edificios municipais posibles, pasar a cintura, unirse prohibiendo o Concello. Sexto, co gallo conseguir un respaldo mayoritario das medidas deste Concello, se realiza a actividade de difusión sobre a mesma, mantén unha xuntanza por parte das responsables municipais con todas as centrais sindicais do Concello e facer así realmente o consunto a folga. Séptimo, trasladar esta iniciativa a todos os centros educativos do municipio para buscar a súa implicación de cara a sensibilización nas xeracións máis novas na medida en que sean as súas comunidades educativas decididas. Sometida a votación a proposta presentada, obtense o seguinte resultado: votos a favor de ir en común do Bloque Nacionalista Galego, reservanse para os que PPSOE. Fica dictaminada a favorável. Ben, nivel común. Gracias, señor alcalde. Antes de empezar, precisar a conta da cooperación do noso compañeiro Manuel, que se nos está escutando, mandarle evidentemente un saludo desde aquí, no lugar no que quería que hacer esta. Ben, esta moción para nós é unha moción moi importante porque
así o demostran os feitos, así demostran os datos demasiado alarmantes, datos mesmo que avergonzarían a calquer sociedade normal, progresista e avanzada, e que moitas veces na nosa sociedade parece que se dá e nos damos normalidade. Estou falando de cantidade de, entre outras cousas, e esta é a tese que defende a Rebelión Común, e é a tese que defende o movimento feminista en xeral, de que o grande número de personas, seres humanos, mulleres mortas a mans das súas parellas está directamente relacionado coa ideoloxía e coa preponderancia da ideoloxía machista na sociedade e do patriarcado como sinónimo. Digo isto porque moitas veces parecen alguén pretende disfrazarlo ou darlle un contido que parece que non estén relacionados. E si o está, desde o noso punto de vista, cando menos si o está. Todos e todas vivimos nunha cultura donde o cargo ou o recargo de moitas tarefas diarias, de moitas cuestións do día a día, da casa, do cuidado de familiares maiores, recae normalmente, na súa inmensa maioría, nas mulleres. Este é un dato obvio. Pero ao mesmo tempo tamén vemos como, e isto é unha cuestión normalizada, eu pediría un pouco de silencio, é unha cuestión normalizada en nós, pero para mí, por lo menos, isto xa non é alarmante. O que na realidade é alarmante é que as novas xeracións están tamén asumindo esta cuestión. Están asumindo como normal que quen quede na casa en caso de ter fillos sexa muller. E que están asumindo como normal que en caso de que a nai ou o pai enferme, quen coide desa persoa maior sexa muller. En caso de que haxa que alguén quedar na casa, en definitiva, sexa muller. En definitiva, estamos a falar dun trato desigual a un mismo cidadano ou cidadá por parte da sociedade. Este é un dos argumentos ou a chave central desde o noso punto de vista de por que se convoca unha folga feminista. Algo que a simple vista pode parecer peculiar, ¿no? Porque todos e todas estamos acostumados a que a folga normalmente a fan os traballadores asalariados, normalmente. Pero aquí estamos falando de algo máis, dunha sensibilización que fai falta, que é unha cuestión pendente social, non é só dun partido, non é mentira que sea dun partido, é incluso perverso decir que é dun partido. Podemos diferir en que uns partidos teñen unhas políticas encaminhadas cara a unha visión do feminismo e outros partidos teñen unha visión encaminhada cara a outro tipo de feminismo. Aí sí, estamos a falar de que isto é un problema social e, por lo tanto, debería serlo tamén político e a día de hoxe non o é. Porque isto, os que creemos que a política está para beneficiar a sociedade e corregir e combatir as desigualdades, desde logo, para nós, ao ser un problema social, hai que traerlo tamén á política, que non ao partidismo, que son cousas distintas. En definitiva, esta moción tamén, ademais de reclamar e chamar a atención sobre esta desigualdade entre cidadáns polo seu sexo, nós tamén facemos propostas en positivo e propostas que entendemos van encaminadas a respaldar o que na nosa medida é unha reivindicación e unha convocatoria xusta e ademais necesaria. Pedimos, como xa leu o señor secretario, que o Concello de Ribadavia apoie esta folga xeral das mulleres, unha folga, volvo a recordar, convocada a nivel internacional e donde, dependendo dos sitios, poden ser convocados paróns de 2 ou 4 horas, falo do Estado español, e, polo tanto, tamén, ademais, entendemos que este respaldo institucional non sobra, senón que imprimiría e lle daría máis pulo a esta reivindicación. Punto 2, falamos que, en virtude de tal apoio desde o Concello, se faciliten os medios materiais e de difusión disponibles para dar a coñecer as manifestacións, concentracións, actividades, actos que convoque este movimento feminista no próximo 8 de marzo. Ademais,
adoptar todas as medidas necesarias para garantir o exercicio do dereito fundamental de folga previsto na Constitución e na lei por parte das mulleres que traballan nesta institución no Concello de Ribadavia. Suspender, ademais, todos os posibles actos institucionais no Concello que impliquen alguna actividade institucional para impedir a participación en folga destas mulleres. Evidentemente, se hai algo que unha traballadora municipal ten que atender, vai ser moi complexo facer, poder ter o dereito de exercer o seu dereito a folga. Ademais, falamos tamén de cuestións simbólicas que para nós tamén a noso modo de ver esta moción son tamén necesarias e lle dan, ademais, unha visibilización na sociedade que é algo que tamén se usa, como sabesen antes, colocar a bandeira feminista na sede do Concello de Ribadavia, cita nesta mesma casa, cando menos do 1 ao 9 de marzo, como símbolo de apoio á luta das mulleres, e propoñemos, ademais, facer o mesmo en outros edificios municipais, como a Casa de Cultura, o Mix e o Pabellón do Concello, para tamén trasladar ese simbolismo non só aos espazos comúnmente e que xa son habituais para estas reivindicacións justas, sino leválo tamén a outras partes da vida. Co gallo de conseguir un respaldo mayoritario das mulleres deste Concello que se realiza actividade de difusión sobre a mesma, mantendo, propoñemos unha xuntanza por parte dos responsables municipais e das responsables municipais con todas as centrais sindicais do Concello. E trasladar esta iniciativa, para nós é un dos puntos máis importantes, por lo que comentaba antes, da transmisión das xeracións máis novas de todo o que é a violencia machista, dos micromachismos que tamén os levamos moitos implícitos e fundamentalmente dese preponderancia do réxime do patriarcado que existe e que se sigue transmitindo por desgracia, e da que tamén é certo que en algunhas partes da historia hubo antes, eu creo que somos cuantitativos, así o demostran dos diferentes institutos da muller, estou a falar, está demostrando que esta transmisión se está a semear tamén nas xeracións máis novas. Por lo tanto, nos tamén falamos de elevar esta iniciativa aos centros educativos do municipio para buscar a súa implicación na sensibilización das xeracións máis novas e matizamos, por suposto, na medida de que estas comunidades educativas o decidan, porque, como xa dixen en comisións, as comunidades educativas son soberanas e hai que respetar a súa soberanía. Por lo tanto, sin máis, pedir o apoio dos grupos para esta moción. Bueno, obviamente esta moción é unha moción que compartimos na súa totalidade, e máis cando se dá a paradoxa neste pleno de que todos os portavoces somos homens e só 4 de 13 son mulleres, o que ven a demostrar tamén a existencia dese tan manido teito de cristal que imposibilita moitas veces a mulleres acceder a cargos de representación e de poder, non? Falábase na altura da liberación da muller cando accedía ao mercado laboral e o que vemos é que esa liberación non se convertiu máis que nunha subjugación ao propio sistema, que o que fai é que sexan menos valoradas igualmente, en la que si accedan ao mercado de traballo, pois son remuneradas por debaixo dun homem, ainda que realizan a mesma actividade. Este grupo plantexou no seu día unha moción tamén de termos parecidos, non centralizada no 8 de marzo, pero sí tamén con esta idea de facer unha análisis transversal da situación da muller no Concello, sobre todo das actividades que se plantexan desde a institución que tiveran un contido feminista en toda a transversalidade que isto significa. Quixemos pôr en valor a necesidade de artellar un programa que nos permitira actuar en casos donde se detecten xa non micromachismos, pero sí problemas relacionados co machismo no seu conxunto,
decía que na mocidade a día de hoxe estáse a ver un retroceso no que para moitos de nós foron valores gañados co tempo, sobre todo en cuanto ao feminismo se fala, vamos, que a día de hoxe asumimos como algo, digamos, normal, cuestións que fai bastante pouco tempo, falamos de poucos anos realmente, era moi chamativo. E os paros que se teñen proposto para este 8 de marzo de 2 horas en turnos laborais, eu creo que o que tentan a demostrar é que o papel que a muller xoga na nosa sociedade, que é un papel moi importante para toda a sociedade, e o que ven a solicitar esta moción, e fundamentalmente polo que imos a votar favorablemente, a declaración institucional, non? Que o simbolismo que ten que todos apoyemos a esta folga como unha cuestión de primeira necesidade que ten que estar no punto 1 de calquer programa político, co cual voto de favor. Ben, bueno, en primeiro lugar eu creo que hai unha cuestión de fondo na que todos podemos estar perfectamente de acordo, e é que os representantes públicos das institucións estamos pois non só para solidarizarnos cos problemas, para apoiar causas, sino tamén para buscar solucións, para facer políticas activas que busquen solucións. Por eso, nós, entendendo e comprendendo que unha huelga pode ser algo simbólico para poñer no punto de mira un feito ou algo que se quere reivindicar para que cambie, entendemos que as medidas efectivas para que as cousas, non só neste caso concreto, sino en xeral, cambien, distan moito de quedarse simplemente no simbolismo dunha folga ou na pura acción da folga. Nos entendemos e por iso tamén presentamos unha moción que se debatirá despois, que hai que propoñer cuestións concretas, actuacións e políticas concretas para intentar mudar os feitos e evidentemente respetamos dende logo que exista movimentos que, como neste caso o movimento feminista, que traballan para a defensa dos dereitos das mulleres e fan un traballo e unha labor moi importante. De feito, ao longo da historia hai que repasar a historia dos movimentos feministas para darse conta de que supuxeron un punto de inflexión na realidade actual da muller respecto á realidade da muller anos atrás. En ese sentido, evidentemente, hai que poñer en valor o seu traballo. Ahora, xa digo, nós temos moi claro, no seu día tamén presentamos a este propio pleno unha moción en favor da corresponsabilidade. Iniciaba o Concello de Ribeiron como unha súa intervención falando de como na grande parte dos casos as mulleres pois son as responsables, tal e como está articulada a sociedade, acaban en moitos casos sendo as responsables pois tanto de labores domésticas como de cuidado de fillos a cargo. Nos, no seu día, xa digo, presentamos unha moción en defensa da corresponsabilidade porque entendemos que a igualdade fundamentase precisamente no concepto de corresponsabilidade. Para nós iso é algo fundamental e que hai que poñer en valor e que hai que destacar. Tendo isto presente, pois evidentemente nos non vamos a votar en contra da proposición desta moción, pero o noso voto vai ser a abstención, porque, xa digo, temos claro que hai que dar un paso máis, é dicir, hai que ter a claridade para proporcionar medidas e solucións e non quedarse única e exclusivamente na parte simbólica dun apoio a unha folga, que pode ter unhas razóns que ademais poderíamos discutir. Eu creo que tampouco é o momento ou o lugar para entrar a discutir cuestións ou postulados da folga. Se plantea como unha folga feminista de mulleres, isto é un problema que afecta a toda a sociedade, quizáis habría que plantearlo como unha folga na que homes e mulleres estuvesen a favor da defensa dunha mesma causa. Non entendemos por que esta distinción, sería de algún xeito redundar tamén ao mellor na desigualdade, pero xa digo, son cuestións que poderían levarnos a outro tipo de debate que creo que non procede neste caso. Nos, en este caso concreto, coa proposta concreta que se plantea ao pleno, optamos pola abstención e evidentemente pois despois tamén falaremos das nosas propostas pois para a mellora da situación da muller en pé de igualdade na sociedade do século XXI. Buenas tardes a todos e todas. Pois, no noso grupo estamos de acordo coas posicións tanto do Ribeiro Común como do PNG como do CES do PP sobre a situación da muller tanto no eido laboral como no familiar. Dentro
noso grupo apoiamos e respaldamos a implicación. Na Consellería de Igualdade estamos a traballar diferentes actividades para o día 8 de marzo, como nos comentei en comisións, como o segundo concurso de fotografía, no que se destaca o papel da muller no eido laboral, unha homenaxe a mulleres que desenvolven un papel importante nos diferentes ámbitos da vida social, económica, sanitaria, educativa, cultural e incluso no sector vitivinícola, que non sempre é recoñecido. Necesitamos moito o 8 de marzo para homenaxear a todas, a tantas mulleres. Vamos a votar a favor da moción de Reunión Común. Comentar tamén que sobre o que dixo Brais dos medios materiais, estamos en contacto con unha asociación de mulleres feministas. Ela distribúenos trípticos, se hai acordo de todos os grupos para deixalos no Concello que poidan chegar á sociedade, pois pondríamos a disposición do Concello, incluso na página web do Concello. Tamén hai van a poñer un autobús para ir á folga, todas as mulleres que queiran, o día 4 de marzo. Claro, con apoio de todos os grupos, distribuiremos esa lista para que se poidan anotar todas as persoas que queiran ir á folga. Nada máis. O segundo turno. Eu moi breve, porque, como xa dixo o secretario do Partido Popular, a seguinte de aquilo como presentar a súa moción e presentar unha de temática, da mesma temática e evidentemente con outro enfoque. O que sí, sobre todo, e para mí o máis importante, agradecer aos grupos que van a votar. Para mí e para nós é moi importante, coincidido ademais con que decía o compañero do Benegar, de que isto é unha moción que busca unha declaración institucional, porque isto é un concello, e das políticas que estamos a falar, evidentemente se suelen facer nos países normales, nos órganos legislativos e nos parlamentos, e isto non é. Isto que busca é un reforzamento de algo que xa está avanzado, de algo que goza do consenso na maioría do movimento de defensa dos dereitos da muller a nivel do mundo. Xa non estou falando de Galicia só, xa falo do mundo. E por tanto este concello ou este grupo que busca con esta moción buscar ese apoio institucional, ese apoio simbólico, que é o que está buscando esta fora, ao fin do cabo, a visibilización e que se visualice unha desigualdade. Isto faise basicamente porque é obvio que neste Estado e neste país chamado Galicia non existen políticas públicas encaminadas cara solventar esa desigualdade. Por eso se fai outras veces folgas e se teñen feito ao longo da historia folgas tamén en Galicia e no Estado español e no mundo en xeral. E isto é eso. Claro que eso, non desnaturalicemos, non tapemos o evidente. É evidente, unha protesta cívica, social, política. Claro que é. E eu por eso non estou dicindo partidista. Eso para mí é outra cuestión. Porque nunha mesma frase ideolóxica incluso pode haber diferentes partidos. Este pleno é unha clave xa. Entón, concretando, agradecendo e para finalizar, agradecer aos grupos esta cuestión, este apoio, agradecer tamén esa interlocución en parte de desenvolvendo o punto que pedíamos adoptar as medidas materiais que a Conselleira de Igualdade e Benestar mencionou e sin máis, moitas gracias. Sacou? Non só dicir unha cousa, porque é importante máis cousas. Unha cousa importante, creo que o resaltaron todos, é que para nós ten que quedar claro. Nós como partido e como grupo evidentemente respaldamos non solamente neste Concello, sino de todos é sabido que o Partido Socialista respalda esta forma. A nivel nacional,
a institución, con esta declaración, tamén respalda esta folga. Pero tamén ten que quedar claro que non solamente a respalda, sino que garantiza o dereito á folga de os traballadores ou traballadoras que queiran unirse, porque neso sí que estou de acordo co Partido Popular. Pode haber traballadores que tamén, por iniciativa propia, se queiran sumar a esta folga. Por lo tanto, nós vamos a apoiar e garantir o dereito á folga, como sempre se fai nesta casa. Ora, tamén ten que quedar claro unha cousa. Ten que quedar claro que ese dereito é individual e, por tanto, terá que ser aquela persona que si quera adherirse. Nós non podemos obligar a ninguén a que faga eso. O digo porque a veces se pode transmitir a sensación de que recordo ahora nalgúna outra comunidade onde se lle dixo aos funcionarios e as funcionarias que podían ir á folga, non fai moito tempo, que non habría ningún problema para que non deixasen de percibir esas horas que iban a folga, e despois se encontraron con que evidentemente intervención con quen se dice que hai que evidentemente que a folga é eso, outros serían días de descanso. Pero aclarar isto para que non haxa malos entendidos. Por lo tanto, hai traballadores que xa non manifestaron a intención de facelo. Nós lle transmitiremos a declaración institucional que aquí adoptamos e a transmitiremos aos representantes sindicais, e despois os representantes sindicais, a súa vez, son os que o teñen que transmitir aos traballadores e traballadoras deste Concello, porque creo que ten que ser así. Por tanto, nese sentido, eu creo que o respaldo desta casa vai a ser o que vai quedar plasmado ahora a través das maiorías e ningún voto en contra desta moción. Por lo tanto, procedemos a votación. Votos a favor da mesma, votos en contra non existen e abstencións. Moi ben, pues queda aprobada a moción de Ribeiro Común. Pasamos ao quinto punto, que é moción do Grupo Municipal do Partido Popular en relación ao 8 de marzo, Día Internacional da Muller Traballadora. Lea os acordos do señor secretario e pasamos tamén a facer a mesma. A Comisión Especial de Bienestar Social, Sanidade e Participación Ciudadana na súa sesión ordinaria de data 15 de fevereiro de 2018 adoptou o seguinte dictamen. A. Profundizar na transformación dos valores que reproducen a desigualdade de xénero a través de campañas e accións de sensibilización e información o conxunto da ciudadanía sobre as ventaxas sociais da conciliación corresponsal. B. Poner en valor e dar visibilización á contribución femenina neste Concello a través da posta en marcha dun programa anual de reconocimiento ao labor, traballo e talento das mulleres que contribuíron ao desenvolvemento cultural, económico e social da cidade. C. Promover unha comunicación libre de mensaxes e imaxes que reproduzcan estereotipos de xénero e potenciar a transmisión de contidos que fomenten a corresponsabilidade, cualificación dos diferentes clases. D. Consolidar un sistema de apoios a conciliación dirixidos en atención á infancia, ao cuidado de persoas maiores, persoas con discapacidade e ou situación de dependencia en colaboración con a Xunta de Galicia. Segundo, asimismo, instar ao Concello de Ribadavia a dirixirse a Xunta de Galicia e instala a continuar a mellorar as líneas de axuda para as entidades locais en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias co objetivo de mellorar os recursos á disposición da ciudadanía en prol de igualdade de xénero. Seguir na procura do fortalecemento do tejido asociativo feminino en xeral e moi particularmente en ámbito rural a través das líneas de axudas e programas. Realizar campañas de divulgación e visibilización da contribución das mulleres galegas nos ámbitos da cultura, da ciencia e do deporte, así como noutras especialidades como referentes necesarios para a sociedade en general e a nación en particular. Sometida a votación a proposta, o censo siguiente resultado, votos a por PP, reservándose para o pleno de negar a vida en común e que se Perdón. Ben, bueno, a verdade é que un pouco aviso que xa sinalou o secretario, non só que en esta proposta, como dicía antes, o que trasladamos en unha serie de acordos, evidentemente, a motivación da proposta da mesma e a celebración do 8 de marzo como Día da Muller Traballadora, e o que pretendemos é, afondando nesa análise que se facía antes da necesidade de camiñar para unha igualdade efectiva real entre homens e mulleres, e camiñar para unha corresponsabilidade que se derive desa igualdade efectiva real entre homens e mulleres, pois propoñer unha serie de propostas, en algúns casos de carácter quizáis tamén simbólico, como pode ser ese recoñecementos de divulgación e visualización de personas ou de mulleres, neste caso,
que teñen desenvolvido a súa labor en diferentes eidos sociais, culturais, científicos, etc. Pero medidas tamén de corte concreto en relación a conciliación, en relación a aumento de recursos para mellora das políticas de igualdade, posta en marcha de programas de comunicación que estea libre de mensaxes e imaxes que reproduzcan estes estereotipos de xénero, sistemas tamén de apoios á conciliación dirixidos, como dicía tamén na intervención anterior, non só a todo que ten que ver coa conciliación daquelas familias que teñen nenos, conciliación, digamos, relativa á infancia, sino tamén co cuidado de persoas maiores, que é tamén dos espazos nos que se produce esta falta de corresponsabilidade. Despois, posteriormente, tamén instar a propia administración autonómica a establecer líneas de axuda para entidades locais, para mellorar recursos a disposición da cidadanía en prol de igualdade de xénero, fortalecer o tecido asociativo, isto é unha cuestión importante, tendo presente tamén o que falábamos na moción anterior da importancia do movimento feminista, pois evidentemente o movimento feminista xurde tamén dese movimento social, que pode ser de algún xeito expresión tamén do actual movimento asociativo. En moitos casos descoñezo agora se en Ribadavia existe alguna asociación feminista como tal, non sei se está no registro de asociacións alguna como tal, pero se houber, pois a cuestión sería fomentar ou apoiar actividades deste tipo de asociacións, pero non só isto, sino tamén, evidentemente, fomentar e apoiar a actividade de todas as asociacións ou todo o tecido asociativo que respecte a perspectiva de xénero e que respecte a política de igualdade. E, por último, pois, como dicía, facer esas campañas, o Estado xente de Galicia, facer campañas tamén de divulgación do papel da comunidade, porque, evidentemente, creo que todos nos poderíamos poñer hoxe a falar aquí da importancia que moitas mulleres teñen tido a nivel personal en cada unha das nosas vidas, pero tamén a nivel social para o conxunto da humanidade. Ademais, tendo presente que o pasado mañá celebramos o Día de Rosalía de Castro, pois a ver que aí temos un exemplo claro tamén de como as mulleres e a muller ao longo da historia forman unha parte moi importante na definición das identidades a todos os niveles, no propio nivel natural, a definición da identidade ben derivada da muller dentro do momento que trae a outra persona ao mundo, pois aí xa deu a primeiro exercicio de identidade, despois identidade cultural, identidade científica, social, de pertenza a calquera comunidade e de sentirse orgulloso de calquera comunidade. Por lo tanto, xa digo, esta é a nosa proposta e tratamos de contar co apoio dos grupos. Primeiro en común. Sí, gracias. Ben, o noso grupo ten bastantes diferencias ou non coincide en algunhas apreciacións e na liña xeral da exposición de motivos desta moción. Entende que xa están cobertas de alguma maneira coa moción proposta en común e que ven de ser aprobada. E respecto ás propostas concretas e medidas concretas de acordos que o Grupo Popular presenta, para todos nos parece bueno, porque nos poden a priori parecer que poden aportar ou que al menos van a ser ou poderían ser positivas, ¿no? Pero ao mesmo tempo queremos facer un matiz ou resaltar unha cuestión, e é que ven a falar de políticas públicas ao fin do cabo, ¿no? Na primeira parte da proposta de acordos son políticas públicas de ámbito municipal, por lo tanto nos entendemos que é responsabilidade do goberno municipal levalas a cabo, é obvio, e a segunda entendemos que sae instar a Xunta de Galicia. Desde o noso punto de vista, quen ten iniciativa legislativa, un dos moitos organismos, ou mellor dito, institucións que teñen capacidade de iniciar e de propoñer iniciativas legislativas, tamén son os parlamentos e os deputados. Nese sentido, para nós, a mellor política pública é unha lei que vai acompañada dunha dotación orzamentaria suficiente para a súa implementación. E para nós esa vai a ser a clave. E para nós esa é a clave. E para nós, eu creo, e esta é a visión do noso grupo, é unha das reivindicacións tamén de facer unha folga o día 8 de marzo. Igual que, xa dixen antes, na miña
países, sobre todo de Latinoamérica e de outras partes, existen folgas patronais tamén. Bueno, o objetivo é mellorar e reivindicar beneficios para este tecido, para este sector, para este conjunto. E isto están tratando de facer as mulleres organizadas a nivel populista a nivel mundial. Nese sentido, a segunda parte das propostas que o Grupo Popular fai eu elevaría ao Parlamento Galego ao Parlamento do Estado Español. Outra cousa que, ao mesmo tempo, non nos pode parecer mal e, de feito, nos vamos a votar a favor da propuesta. Pese a non discrepar coa moción, que entendemos que o contido dos acordos coincidimos con eles, creemos que a forma de expresarse ás veces tamén influye moito no que queremos decir, non? Falamos normalmente de profundizar, de valor, promover, consolidar. Ás veces dá a sensación de un nivel de abstracción, de conquerir o que queremos. Digo porque falaba o portavoz do Partido Popular de medidas para artellar solucións e dá a sensación de que nesta moción, digo que en contraposición a outra que se tildaba de mero simbólica, non? Tamén dá a sensación de que a veces é un brindes ao sol. E cando seguimos a introducir puntos como punto D en mocións que se refiren a ganar campo no feminismo, onde dá a sensación de que seguimos interiorizando nós tamén que quen se ocupa da atención á infancia, do cuidado das persoas maiores e das persoas con discapacidade siguen a ser a mulleres, e cando realmente analizamos a existencia do problema. E é que son moitas a día de hoxe as mulleres que desgraciadamente non acceden ou non poden acceder ao mundo laboral porque elas mesmas se asumen o rol de cuidadoras, de protectoras desa infancia ou desas persoas con dependencia, e pese a eso nos parece que as políticas públicas van na liña de favorecer isto e non de remediarlo, non? E despois, bueno, foi gracia, non? Ese punto de paternalismo que a veces sacamos, que, a ver, que tamén é normal, porque ao final somos homes educados nesta sociedade, e digo polos portavoces que intervimos neste pleno, pero sacamos ese punto de paternalismo, de nós tamén queremos apoiar, e eu entendo que os homes estamos acostumbrados a campañar normalmente en todos os movimentos, en todas as estruturas onde estamos, pero ás veces, como é o caso desta folga, debemos dar un paso atrás e quedar calados porque son elas que teñen que levar a voz cantante, porque son elas que teñen o problema e son elas que teñen que conquistir a solución, e nós actuando ou falando desta forma paternalista que facemos, dicindo que tamén queremos estar aí, obviamente que estamos apoiando, sempre estamos apoiando, pero debemos silenciar a nosa voz de vez en cando para deixarlle ese ámbito que non teñen elas, porque a sociedade non o permite, porque sigue sendo unha sociedade machista que nos educa na necesidade para o home de estar presente en todos os ámbitos e de capitanear todas as conversas. Debemos dar un paso atrás e dai que se convoque unha folga destas características. Aparte, falamos de un colectivo que ten problemas laborais indistintamente da actividade laboral que fala, ten as mismas problemáticas en todos os sectores, por lo cual isto é o sentido da convocatoria de unha folga xeral, neste caso para un colectivo, porque en todos os ámbitos de traballo van a ter as mismas problemáticas e por eso se decide a convocatoria dunha folga. E por eso, quero dicir, ainda que me parece eso, unhas medidas con falta de concreción, eu creo que non podemos deixar de votar a favor, porque sí que son cuestións que sí que tenemos que seguir solicitando, porque desgraciadamente todavía non están en vigor. Bueno, pois, da Consellería de Bienestar Social e de Igualdade traballase continuamente
no que se dá visibilidade ás mulleres. Fixemos tamén un vídeo, un corto contra a violencia de xénero que tivo máis de 14.000 visitas. Non íbamos a solucionar séculos de teito de cristal, pero sí contribuímos a que se atenúe no día a día, situando as mulleres nun lugar que lle corresponde mediante actos, actuacións e medidas que se levan a cabo. As leis deben tratarse en outros lugares, como son o Parlamento, nos imos a externos. Queredes un segundo poder? Eu vou agradecer simplemente o non voto contra o que eu apoio. Moi ben. Rivera, non? Vale. Pois procedemos a votación. Votos aprobo. Votos en contra non existen, abstencións. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é o punto número 6, moción de reunión en común para que o Concello de Ribadavia arranxe a ponte de San Francisco en entorno do Presigueiro. Que lea o señor secretario de Acordos. A Comisión Especial de Contas informativa de Facenda na sesión ordinaria da 15 de fevereiro de 2018 avanzou se indica: primeiro, que se amplíe a intervención nesta ponte a todo o entorno do Presigueiro, que se instala menos desde as termas naturales abertas situadas no Río Ferras. Segundo, volvemos a reiterar que o señor alcalde, que é o presidente da Fundación Termas do Presigueiro, faga cumprir o convenio e contrato de concesión a empresa que explota as termas do Presigueiro, que o alcalde de arrasar a parte pública que se atopa nesta importante deterioro e abandono por parte do Concello de Ribadavia. Terceiro, que se estudie a posibilidade de mellorar a ponte de San Francisco con este proxecto de terra todavía, xa que é unha ponte que precisa unha mellora urgente. A pesar de discorrer por a mesa administrativa autonómica, a realidade é que esta ponte merece toda a atención do Concello de Ribadavia, por lo que non se pode abstraer da súa responsabilidade na mesa. Carto, que se estudie a posibilidade que o Concello de Ribadavia estime fondos propios para aumentar o proxecto de financiación da terra todavía. Quinto, que o Goberno do Concello de Ribadavia informe das bases deste proxecto e posibilidades disponibles para avanzar outras fontes do municipio. Sometí a votación ordinaria a proposta, que se os resultados, votos a favor do Leiro Común do Bloque Nacionalista Galego, reservarse para o pleno perfecto. Primeiro en común. Gracias, señor alcalde. Ben, creo que os puntos son claros. La exposición de motivos que o noso grupo relatou na sucesiva comisión, o noso grupo explicou o motivo desta moción. O motivo desta moción, recordo, falo tamén para o público de xeral, foi no momento en que nunha xuntanza de traballo da Comisión do PERI, o señor alcalde tela ben informar aos portavoces que ali estábamos de que vai haber unha liña de axudas da Mancomunidade Turística de Terras do Ávila para os concellos que forman parte desta Mancomunidade Turística, entre a Ribadavia. A información que deu o señor alcalde allí non foi moi concreta en canto a cantidade, pero recordo que dixo alrededor de 1.000 euros, e dixo que eran destinados só para arranxo, limpeza e demais, e melloras en o cabo de pontes. Esa información foi acompañada con notas de prensa ou noticias que a cidadanía e por lo menos nós vimos na prensa de que se iba a arranxar a ponte de Presigueiro. Nesa mesma comisión dubidábase, é certo, un pequeno debate, e o alcalde opinou, porque, bueno, legítimamente, e ademais quería agradecer que se informara ao grupo, polo menos os grupos que estábamos da mesma, e o digo con total sinceridade. Pero dubidábase entre varias fontes. Pola prensa enterámonos que foi elixida, ou polo menos así o afirma o goberno, a través da prensa, da ponte medieval de Presigueiro. É por isto que nos entendemos, entre outras cuestións, nesta moción se pide información concreta cando exista, cando sexa posible transmitir esa concreción, transmitir aos grupos esa información que se nos transmita, porque a día de hoxe este grupo, cando menos, non permite a información, e ademais entendemos que si queremos reformar e mellorar a ponte de Presigueiro, nos entendemos que antes hai que facer tamén
Davia ten que ir acompañado de outros investimentos e de outras intervencións. E ademais, aproveitando que esa ponte non está nada lonxe das termas públicas de Presigueiro, está no mesmo cauce do río Cerves, e ademais, sabendo que se foi reivindicando durante esta legislatura alrededor da mellora das partes públicas das termas de Presigueiro, que quero recordar, por contrato e por concesión administrativa, é obriga a empresa concesionaria actual a arranxalas. Nos entendemos, e dada a situación actual do contexto en que está esta ponte, estamos a falar do contexto de o propio camiño de acceso só é transitado por tractor, carro ou terreno, ou a pé, por suposto. Ademais, goza de nula sinalización. O tránsito desde esa ponte a outras partes das termas que desde o noso punto de vista Presigueiro é o núcleo central de todo Presigueiro. As termas son o seu núcleo central. Entendemos que é un valor endóxeno de todo o concello, pero tamén de Presigueiro e do seu entorno. Por lo tanto, non ten sentido que este aillado as termas da ponte. Hai que buscarle unha continuidade, hai que buscarle que estean comunicadas, hai que buscarle en definitiva que sexan diferentes partes de un todo. Por eso nos pedimos que ademais de destinar eses 10.000 euros, sabendo que é unha cuantía pequena, se mira a posibilidade de destinar máis partida para que sexa unha intervención máis ampla, non só da ponte, e si do todo o que é o entorno das termas de Presigueiro, con outras partidas propias a través, supónse, que de modificacións para cal, no caso de presentar ao goberno esa proposta de modificación, o noso grupo xa adianta que votaría a favor, e polo tanto estaríamos a falar dunha intervención global sobre un ben que hai que poner en valor, un ben que é un gran valor arquitectónico e histórico do noso municipio e que está ben e unha boa proposta a analizarlo sempre que se fagan as pautas, polo menos este é o que o noso grupo entende. E despois, ademais de Presigueiro e da problemática de todo este contexto, falamos tamén da ponte de San Francisco, unha ponte que se pode o goberno escudar en que titularidade autonómica e, bueno, titularidade autonómica en tal caso será a vial. A ponte está en Ribadavia e a ponte é histórica, e a ponte é un valor cultural do propio povo e do propio municipio de Ribadavia, e a ponte se atopa nun estado bastante mellorable, por non decir moi deteriorado e moi sucio, e nos entendemos que a ponte de San Francisco se merece outra situación. Uns foron esa sociedade, unhas foron por causas alleas ao tempo, alleas incluso e achacables ao comportamento incívico de unha minoría, pero ao mesmo tempo, a outra parte, estamos a falar de grandes problemas de unidade, tuberías do século pasado e literalmente do século pasado, incluso se podría decir casi do anterior, e, bueno, unha serie de melloras que eu creo que, como nos creemos, que o goberno de Ribadavia debería acometer. Evidentemente, se estamos a falar de 10.000 euros, nos poñemos en plausible como proposta que se estude a posibilidade de con partidas propias, non achacables a estas subvenciones actuales, senón propias do Concello, se pagar cargo o Concello desta mellora. E por eso traemos a reflexión e a proposta a dictamen do Concello para que se pida o apoio dos demais grupos. Gracias. Unha das medidas económicas e recalco o concepto económico que debe plantexarse este Concello tanto nesta legislatura e fundamentalmente nas que veñan empezar a activar e a valorar a potencialidade que ten o eixo Ribadavia-Francelos-Presigueiro. Eu creo que a día de hoxe é o motor económico, está chamado a ser un dos motores económicos do noso Concello e ten unha importancia que ás veces non se
sei se a esquecemos adrede ou é que non nos damos conta da potencialidade que isto ten. Son xa moitas as mocións, apuntaba Brais na intervención anterior, que se ten traído a este mesmo tema para arranxar o entorno, para falarnos de intervir na zona, para dar cumprimento ao contrato que ten a empresa que xestiona as termas, para chegar desde Ribadavia, poder chegar camiñando ata Persigueiro. Son 6 polo menos as mocións que viñeron con este tema e mesmamente, se non lembro mal, que en común falaba, non sei se a través dunha moción ou noutro ámbito desa ponte que hoxe tratamos, tamén da súa necesidade de amaño. Eu creo que invertir estes 10.000 euros neste eixo é unha cuestión interesante, mais concordo coa exposición de motivos da moción, que ten que ir moito máis alá. Estamos falando dun dos piares que ten que sustentar a economía do Concello, que realmente basase no turismo do viño e no sector servicios. E esa é a realidade que temos, e é tamén o que debemos explotar. E moitas veces esquecemos toda esa capacidade de xerar emprego que está ao redor do turismo. E digo que é fundamental traballar neste eixo e marcar prioridades para enfocar traballo político e dedicación de recursos a este eixo Ribadavia Franceros Persigueiro, e fundamentalmente a recordar que Persigueiro existe, porque non sei o resto concelleiro a veces pregúntase se Persigueiro pasou a formar parte do Concello Melón ou algo así, porque nunca falamos dele. A última vez que tratamos o tema das termas foi fai un ano casi, porque debimos tratar nos 2 seguintes plenos a este de febreiro do ano pasado, e dende aquela non volvimos a mencionar o tema, e eu creo que é fundamental volver a recalcar a necesidade de traballar nas termas de Persigueiro e ampliar os servicios que ali temos, e eu creo que esta moción nese sentido analiza un punto interesante. E despois o tema da ponte de San Francisco, eu creo que sí que a imaxe da ponte non é a mellor. Falábamos tamén en outro pleno da imaxe, digamos, da propia estrada e dos focos, que non todos son iguais, que faltan moitas luminarias, que ten problemas, que de feito a ponte por a parte de abaixo está sucia, pero creo que tampouco debemos centrar unha subvención de 10.000 euros na limpeza dunha ponte, porque creo que non ten problemas estruturais, ata onde eu sei, que necesiten unha intervención nela. Eu creo que esa limpeza sí que se pode, eu creo que se debera solicitar a Xunta, por outra banda, e non decir que eles son os culpables, quer dizer, non que sexan os culpables, senón que son os responsables, pero sí actuar como Concello de Ribadavia e decirle ao propietario desa estrada que actúe nela, que non é o mismo que botarle as culpas de que non botaron. Son conceptos diferentes. Pero creo que non debe ser unha prioridade de inversión, cando eso se pode facer de maneira paulatina con fondos propios do Concello. E creo que invertir no eixo que falábamos antes debe ser unha prioridade do Concello. Pepe? Ben, nos vamos a votar a favor da proposta, porque estamos de acordo con todo o análisis que se fixo con anterioridade. Eu creo que pouco máis hai que decir, todos somos conscientes da importancia, como dicía o Teo Denegado, da importancia económica que ten Persigueiro, as termas de Persigueiro. Todos somos conscientes de que é un polo de atracción importantísimo para Ribadavia, que ven a de algún xeito complementar o potencial que xa Ribadavia ten de por sí tamén o que é o propio casco histórico e o que, digamos, a capitalidade do Concello. Por lo tanto, todas as actuacións que se leven a cabo aí, pues, evidentemente son
son actuacións positivas. E despois tamén, na outra cuestión, no referente ao tema das fontes, nós evidentemente tamén estamos de acordo co feito de que se actúe na ponte de San Francisco. Por suposto, de feito, eu creo que o meu compañeiro Celso Sotelo en robos e preguntas en moitísimas ocasións ten falado da necesidade de facer actuacións ou ter pedido por ese procedimento que se actúe na ponte de San Francisco. Nos, evidentemente, por lo tanto, eu creo que tampouco temos que redundar no xa dito e vamos a fazer a favor da lei. Moitas gracias. Vou intervir eu nesta moción por unha razón, porque evidentemente se alude a cousas nas que si estou representado, un grupo que está aquí tamén está. Eu cando informei deste proxecto de subvención que se vai a pedir, non é que non la vayan a conceder, porque aquí parece que se dá por feito. Home, entendemos, e así o entende o presidente, que está ben recollida a iniciativa e, polo tanto, é moi probable que así o faga, neste caso, a Dirección Xeral de Turismo, porque entende que esta mancomunidade turística está funcionando ben desde fai moito tempo. Pero hai unha serie de declaracións que hai que facer. Evidentemente, cando eu informei desa primeira reunión que tivemos, onde se nos comunicou que se iba a facer, non se nos dixo naquele momento que as fontes tenían que ser de titularidade municipal e que así as tínhamos que poñer a disposición. Por lo tanto, nós nunca vamos estar a favor desta moción, si como filosofía en algunas cousas, pero evidentemente hai cousas aquí que non se corresponden a unha realidade, non porque se fixera con mala fe, supoño, ou quero entendelo así, sino porque, volvo a decir, que puxemos a de Presigueiro porque a que neste momento se pode entender que é susceptible de ser evaluada por os propios técnicos e que, ademais, é unha fonte que ten que estar catalogada. E como está catalogada a de Presigueiro, a de Francelos, a propia ponte de San Francisco tamén, pero que non é titularidade, non a estrada simplemente, sino a ponte, é titularidade da Xunta, porque calquera ranxo que hai que facer na ponte, claro que é titularidade da Xunta, nunca do propio Concello, só hai que ver que hai unha rotura desde fai moitísimo tempo que non podemos abordar porque simplemente hai un conflicto entre as partes aseguradora e a propia Xunta. E calquera cousa que hai que facer aí a temos que abordar. É verdade que ten uns problemas maiores, decía o portavoz do BNG, ten problemas estructurales, sí que ten. É que nós sí que reclamamos. Non solamente vimos aquí a decir, os que mellor vimos a decir que hai que facelo, somos os que estamos aquí, sí. Pero despois o goberno traballa para conseguir as cousas. E claro que traballamos neso, non fai moito tempo. O que habrá que preguntarse é por que o titular desa estrada e desa ponte non o comete. Aquí parece que sempre se cae dentro do mesmo. Digo desde esta banda porque desde esa, lógicamente, están encantados con o espírito de moción. Pero é que a realidade é que o Concello non pode acometer as reformas estructurais que necesita esa ponte. Nin siquiera a limpeza. Non, vou explicar o porqué. Porque son traballos en altura, son traballos que conlevan unhos riscos moi perigosos, nunca mellor dito, para os traballadores que o fan. Evidentemente, o titular do noso Concello non pode ser quen se mete nese tema. Falando claro, non? Entón, nós podemos facer as pintadas que están na parte de baixo, como decía Baixo, ou que queiramos. Pero outro tipo de medidas, eu, de logo como alcalde, non estou disposta a que ningún traballador municipal ou ninguna empresa que contrata Concello se poda facer que non lle corresponde. Así que quede claro, porque ademais hai outra razón, a maiores, estrutural, como todos sabemos, é que ten problemas graves desde o punto de vista, a veces, da seguridade. É que temos reclamado, por activa e por pasiva. Hai empresas suministradoras de enerxía e de telefonía que tamén teñen colocadas aí as súas instalacións. E non porque o Concello lle dá autorización, sino a propia doctor lle dá autorización. E, por lo tanto, terá que ser eles mesmos os que resolvan ese conflicto. Non podrá ser o Concello o que medie nunha cuestión que nós temos reclamado, pero que non temos competencia. É así de sincero. E, por lo tanto, puxemos a de Presigueiro porque entendemos que xa actuamos na de Francelos, porque si estou de acordo no que está dicindo o portavoz do BNG. Home, que
digan a nós que non miramos por o tema das termas de Pesigueiro, cando no 2010 fomos quen de poñer en valores, non fai 20 nin 30 anos, no 2010, e o fixo estes que estamos aquí, os que facemos todo mal, e que non lle reclamamos a empresa non sei que. Bueno, a empresa, ao mellor, sí que hai que decir, e iso sí que rompe unha lanza en favor de o que somos todos, que somos fundación, que é, por que unha empresa que sí se dedica ao termal, por que unha fundación que se dedica ao termal non ten axudas públicas como teñen outras que están moi cercanas a nós? Por que non facemos sempre ese debate? Ou non nos interesa? Ou o que nos interesa é sempre cargar contra o alcalde? Pois o cargar contra o alcalde xa non o compran os vecinos. Hai que empezar a mudar as ideas. E as ideas son as que estou dicindo. E esa concesionaria, en vez de ao mellor estar cargando sempre porque non fai as cousas, hai que plantexarse, e ao mellor por prudencia non se dice, o que se lle está facendo ao mellor desde outras institucións e desde outros ámbitos, para intentar favorecer a quen non fai termal. E o deixo aí. O deixo aí, por prudencia. Por tanto, a ver se ahora vamos a matar a galiña dos ovos de oro. Porque, evidentemente, se entran 60.000 personas ao ano, será que algo estamos facendo ben dentro deste concello? Será que se rehabilitou a ponte de Francelos? Pois sí, a rehabilitou este concello. Digo eu. Será que se fixo unha zona de acceso na pasada legislatura ás termas de Presigueiro para levar ás propias termas? Tamén as fixo o concello. Axuda da Diputación, tamén é verdade, e con a axuda da propia empresa. Porque hai que recordar que a empresa participou nesa obra. Por tanto, home, cando se fala de Presigueiro, eu creo que temos que ter máis cautela. Eu digo con toda a seriedade do mundo, porque os que están deste lado, ou estedes algún día deste lado, vale saber que os problemas son outros. Que non é cuestión de que se queira tapar nada, nin se queira facer nada oscuro, nin nada raro. Que pasa? Que é unha empresa privada que evidentemente está poñendo todos os seus fondos, volvo a decir, sin recibir un solo euro de axudas públicas, cando outros reciben todos os euros e máis, e por tanto habrá que poñer... Xa non, pero empresas tamén son as outras. Xa como. Porque ten que criticar e que lle den as outras, non que Claro, por eso estou dicindo. Pero da igual. Por eso estou dicindo. Pero hai cousas que non podo decir, eso estou dicindo. O que sí digo é que están facendo un bo traballo. O que non se pode decir é dar a imaxe de que están facendo un bo traballo. Eu creo que non é así. Teñen un contrato que non está cumplindo, non é que están facendo un mal traballo, disculpen si te pregunto. Sí, hai cousas do contrato que non se están cumplindo. Hai outras do Porque contrato. non se di que teñan un mal traballo. Sacou. Hai outros do contrato que van máis alá. Se queremos escoitar, escoitémoslo todo. Hai cousas que van máis alá do contrato, como cofinanciar a baixada que se fixo na anterior legislatura, que vai máis alá do contrato, e que tamén pagaron esa mesma empresa que estamos criticando. Entón, eu non Estou sou... criticando a vostede, non é? Non, A empresa é unha empresa privada, que pero a ten mí... que saber. Pero escoita, a mí me pode criticar o que queira, pero non me pode criticar porque eu quero avanzar a ponte de Presigueiro. Home, por favor, ou porque nós non queremos avanzar a ponte de San Francisco, cando a titularidade é da Xunta de Galicia. Non se pode criticar ao alcalde. Eso xa non cuadra. Entón, eu que digo é, nós estamos de acordo na filosofía, porque non estamos de acordo é no plantexamento que se fai, sobre todo, unha cuestión que vamos a pensar é que, evidentemente, eu creo que é bo para o propio entorno que estábamos a falar. Plantexa o portavoz de Ribeiro en Común. Eu non sei se nese proxecto se pode poner como melloras ao mellor o entorno a maiores deso. Non o sei, descoñezo. Cando coñeza, pois evidentemente eu direi. Agora non o sei, porque nós non somos quen de decir que é unha mancomunidade turística e cando saque a licitación o proxecto se podrá decir. Eu sería partidario deso tamén. Por tanto, nese sentido tamén o apoio. Pero hai cousas aí que nós, desde logo, non podemos aprobar. Non é que non estemos de acordo, pero non podemos aprobar. Pero volvo a decir que a mí me parece que é unha boa actuación a que vamos a facer aí. A outra, por suposto, que estou de acordo en que hai que exigir estas
historias, e moitas máis que habrá, pero eu lles aseguro que a disculpa é sempre que teñen un conflicto cas propias empresas que les permiten ter por aí o suministro. Por tanto, tenemos que pensar. Eu non teño a capacidade de exigirlle a esas empresas esa cuestión, porque a titularidade non é nosa. Podemos facer moitas cousas, pero esa non. Por tanto, esa é a realidade da cuestión. Un segundo turno, se queredes. O autor da moción pode pensar. Sí, pode tentar, se quer. Non discurso. Ten 3 non hai problema. Vale. Eu matizar que, a pesar de que non comparto dos planos distintos a intervención do portavoz do goberno, neste caso o radical, en dúas cousas. Eu, en ningún momento, e hai que revisar ben e ler ben as mocións, porque a veces unha coma pode variar e as palabras teñen o seu significado e teñen importancia. Eu, esta moción en ningún momento pon en cuestión a titularidade da Ponte de San Francisco. Podo estar de acordo en moitas das cuestións. Podo estar de acordo que a responsabilidade principal é obvio recae na administración titular. Pero tamén é obvio que esta administración, a administración municipal, pode facer moito. Entre outras cousas, intermediar, solicitar á administración titular que ceda a ponte da que titular para o seu arranxo e a súa mellora. Eso pode facelo porque se fai todos os días en todos os concellos do Estado español. Todos os días. E esa colaboración entre administracións, entre unha que titular de unha infraestructura e outra que participa ou intermedia con outras administracións, neste caso unha comunidade para o seu arranxo e a súa mellora, eso pasa todos os días. Eu ainda non entendo como en realidad isto nunca pasa. Eu agardo que algún día pase esta cuestión de colaborar con administracións e tal e cual. Ben, está anunciado, entre outras cousas, unha obra para unha infraestructura que non é de titularidade municipal, como son as beirarrúas que unen San Lázaro con Franceros. Esa é unha mostra, é unha prova. Dito sea de paso, este grupo lle dá os parabéns e lle agradece ao grupo de goberno que leva a cabo, que pano menos anuncie que vai a levar a cabo unha reivindicación de Ribeiro en Común e un acordo que hubo entre o goberno e Ribeiro en Común que se comezou pero non se finalizou. Ben, pero cando menos eu creo que Ribeiro en Común está en deber e ten que agradecer que finalmente se faga. Pero ese é outro exemplo. Unha administración titular autonómica e o Concello vai a facer unha mellora. Isto pasa en todos os concellos, todos os días. Isto respecto a San Francisco. Respecto a Presigueiro, ben, eu si pecho os ollos, mas traio de onde estou, que no Pleno Municipal de Ribadavia, darei unha sensación que estou diante do responsable para el noroeste peninsular da empresa concesionaria de Termas de Presigueiro. Non entendo que o alcalde de Ribadavia actúe como portavoz dunha empresa. Por moi ben que o faga, e teño que recoñecer, e aí sí, conocido co alcalde, de que é obvio que a empresa algo debe estar facendo ben, cando menos na súa xestión dos recursos públicos que son as termas de Presigueiro, cando está cheo todos os días, ten unha gran afluencia, son moi recoñecidas e o que é o normal de gustarse. O cal, como dixo Sasha Kober, este grupo, e menos nesta moción, nunca tuvo a intención de criticar a esta empresa, nunca. Pero aquí ves a defender os intereses municipais. E se esta empresa non se acata ao ben público, aos intereses públicos, neste caso da Fundación Termas de Presigueiro, pois o mellor, en busca e priorizando os intereses públicos e xerais, o mellor é que buscar outra empresa e non pasa nada. E non pasa nada. Porque aquí somos valedores do ben común, non dunha empresa X. Ni neste caso, ni en outros casos. E desde logo, o noso grupo eso sí contempla. E volvo a decir, recoñecer, incluso non agradecer, porque é unha entidade mercantil, pero sí recoñecerles
que as termas de Persiglo están funcionando ben e é obvio que a empresa terá algo que ver e co cal eu si estou satisfeito que al menos nese aspecto. Volvo a decir, e como xa o dixo Xacobe tamén, na cuestión do contrato nós seguimos reivindicando isto, porque a Fundación non somos todos, e eu aclaro porque digo esta afirmación, porque este portavoz que está a falar ten que tomar posesión de membro desta fundación, deste padroado, e ainda non tuvo oportunidade porque, a pesar de ser requerido o presidente que é o actual alcalde, nunca se convocou desde que me toca o turno que era o acordado a inicio de legislatura. Por lo tanto, non podo tomar ni tan siquiera posesión do padroado. E unha cuestión peculiar, ¿no? E que me gusta que se recoñeza, é dicir, porque a veces en outros temas, en outras mocións, para o señor alcalde, a vida política, empezou en maio de 2015, ¿no? Os outros gobernos con él nada tenían que ver, incluso se chegou a falar da heranza recibida, pero que me interesa, resulta que en 2010 él era goberno tamén en Rivadavia e en 2015 tamén era goberno en Rivadavia. É obvio, a mí pareceme que é obvio, pero isto que quede claro que ou eres sempre goberno ou non eres sempre goberno. E o Reunión Común, como sabe o señor alcalde, ten reivindicado que o señor actual alcalde en outras tarefas, pero desde 2003 estaba de portavoz, estaba en xunta de goberno, por lo tanto é digno e é xusto que recoñeza que participe desas melloras, porque hai que decirlo tamén, é certo, o goberno tamén ten algo que ver, tuvo algo que ver os anteriores e os que en 2010 o puderon poñer a andar, porque as termas de Persiglo non empezaron tampouco en 2010 coa súa apertura. Hubo outra moita dedicación anterior e hai que recoñecerlo e o estou dicindo con total sinceridade. Así de claro, tamén hai unha intermediación por parte da institución municipal, unha intermediación cos veciños, unha intermediación na creación desa fundación e a vista está que eu creo, por menos a nosa valoración, foi positiva esta creación da fundación e a posta en marcha de termas de Persiglo. O cal non todos son críticas, en absoluto. Pero nos entendemos que, e así o decimos na moción, non se trata de si na manualidade turística se pode aumentar a partida ou se pode destinar. Non, o noso grupo fala claramente de a través de outras partidas, dotar un proxecto complementario co que aquí se pretende. Disculpar a extensión, pero non era a miña intención. Muchas gracias. Teño aquí anotado cousas curiosas. Vostede nos critica cando facemos a estrada, dice que si vamos a facer a estrada, faremos a estrada das Beiraluras de Persiglo ou de Francisco ou viceversa, si a cotornos a autorización, senón non a podemos facer. Por lo tanto, non é que, non volvo a decir o mesmo que dixen no principio. É de titularidade de quen é, e temos que pedir permiso a quen temos que pedir de permiso. As actuacións que se vayan a facer aí non van ter o mesmo risco que poden interés. Que eu renego dos gobernos anteriores. Se hai un escrito a min falar a número deso, sería vostede só, nas súas elucubracións, porque eu, de logo, nunca falei de que non formara parte dos gobernos anteriores. É máis, eu non era portavoz no 2003 dese goberno, había un goberno de mi partido, que o portavoz era outro, non era eso. Por lo tanto, non é unha cuestión que eu estou inventando. Sí, é unha cuestión ben fácil de inventar. Por tanto, non renego nin dos gobernos de coalición que tivemos, nin dos compañeros que tivemos de coalición, nin do mal que se fixeron as cousas na cuestións que se fixeron mal, pero de moitas que se fixeron ben, onde logo, claro, que tamén participei, porque tamén estaba aquí. Traballando de arrego, tamén me podo dicir, non só recibindo críticas. Pero hai cousas que, volvo a dicir, que me chaman a atención porque eu non falo de portavoz de ninguén, eu o que falo é defender a unha empresa que nós entendemos que está facendo un bo traballo e que eso creo que compartimos. Por lo tanto, nos relacionamos non solamente fai do traballo, sino que colabora habitualmente con este concello. Hai moitas das actividades que se lle plantexan. E que nós, creo, toda a corporación, estamos orgullosos de que se colabore con nós.
que ven que llevamos a pedir todos. Claro, digo todos porque todos somos parte desta corporación e todos nos gusta exhibir cando facemos entrega de premios, cando facemos actividades ou cando nos buscamos a vida para, evidentemente, poner en valor a este Concello, porque o que me parece curioso tamén, eu digo con toda a rotundidade, é que aquí se nos criticou, só hai que ver as actas dos plenos de non fai moito, cando a nós se nos acusa de que se nos trasladou unha estrada como a de Ribeiro Carballiño e que se nos trasladou por parte da Autonomía, tuvemos un problema que tuvemos que solventar e iso foi que fixemos unha mala xestión. Ahora resulta... Sí, asumímola nós porque se fixe unha actuación de máis de 3 millóns de euros, se me recordo. Este goberno, recordo, porque hai moitas cousas que fixemos este goberno. Non, por aí, máis ou menos. Creo, vamos, foi a adjudicación directa da Xunta que na promovía de 2 conselleiras. Por lo tanto, eu creo que se facían os traballos que nese momento correspondían. Se tuvemos a mala sorte de que a Ponte sufrirá daños, pois tuvemos que avisar. Pero quero dicir que non vamos a seguir asumindo nas competencias cando a idea que por lo menos ten este alcalde, que vostede seguramente se algún día chega a ter responsabilidades de goberno, de alcalde, seguramente o que vai pedir é todo o contrario, que cada día lle asuma máis competencias, non o que nos está pasando ao revés. E o que pedimos é que nos axuden co tema dos cargos, que a financiación, teño dito moitas veces, porque aquí nos faltamos de pedir, e este Concello non ten unha máquina para hacer cargos. Eu lo aseguro, aquí miramos moito o que se fai. E despois hai que plasmalo, como vostedes saben tamén, nos orzamentos que tamén teñen que ser. Por lo tanto, nós volvo a decir, estamos de acordo nalgúns puntos da moción, pero noutros, pois, evidentemente, non estamos non no fondo, pero sí na forma, porque non se pode avanzar. Por tanto, o noso voto vai ser a abstención. Votamos, se queredes, votos a favor da moción, votos en contra non existen, abstencións. Vale, pois pasamos ao último punto, ou últimos puntos, depende, que son mocións, rogos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Non sei se hai algunhas preguntas por escrito, que eu non conste, non teño ninguna de ningún grupo. Mocións, entendo que tampouco, non sei se algún grupo vai a presentar algunha urxencia, entendo que tampouco, e, polo tanto, os turnos que nos corresponden, pasamos ao turno de rogos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Neste caso. Sí, como sempre reiterar, os rogos que unha vez foron presentados neste pleno non se tiñen en conta, reiteramos que se teñan en conta e remarcar un deses rogos que se teñen feito neste pleno non se teñen tido en conta e que a convocatoria do parlado de presideiro por parte do presidente que concluye a estatutos co alcalde, non competencia neste pleno, si do alcalde dos objetivos en pleno. Se vai a necesario. Muy ben. Renegamos. Súmome ao rogo anterior, se non te importa arrogante, solicitar tamén que do mesmo xeito que se fixo na altura dos brasileiros ou algo que se faga con comunidades non sei se está a favor do pleno, non me lembro. Se trasladou na Xunta de Goberno, que tivemos outro lunes, e se fará efectivo no próximo pleno. Despois a miña pregunta é sobre a situación da documentación do plan xeral, en que situación estamos, porque se non é mal, falaremos na conversa que tivemos sobre isto, falábamos deste mes de ter algo en certo, digo porque é importante ir avanzando neste tema. Alguna análise? Bueno, se lle contestei os logos. Na documentación do plan xeral viñeron por aquí os técnicos, unha das técnicas que está levando o tema. A última conversa que tuve eu, despois da que falamos, é que
as modificacións que hai que facer desde o punto de vista urbanístico son sinxelas, entre comillas, vale? Porque son aquelas que ditaminou a Xunta, que acordamos todos, que máis ou menos vimos, e que por ese camiño que van ben. Que ocorre? Que afectan ao que son as memorias, e, por lo tanto, o que máis traballo lle pode levar son as propias memorias. Eles pasaron un plan de traballo que non o teño aquí, pero, bueno, fago de chegar a documentación de as fechas en concreto, pero fai xa casi cuestión dun mes, pasaron esa previsión de traballo deses traballos que iban a realizar, que como máximo puxeron unha cantidade máxima de meses para non pillarse as mans, que como máximo serían de 2 meses. Xa pasou un mes, falo así máis ou menos, non sei as datas concretas. Esperan que neste mes de marzo, esperamos ter a documentación aquí. O procedimento é, creo, se non me equivoco, volverlo a traer ao pleno, eu antes de traer ao pleno, xa teño dito en outras ocasións, temos que verlo nós, antes de traer ao pleno, digo, mandarle a Xunta que lle diga o visto bo, e creo que hai que traerlo outra vez, creo. Entón, eu antes deso que lle dixen é, o lógico é que esas modificacións, que ainda que xa as conocemos, cando as plasmen e teñamos a documentación, eu vou lle pedir que veñan aquí e nos las expliquen a todos, porque nos teñen que refrescar certas cousas, a mellor que estamos confundidos, ou hai alguna que dentro da lei non se pude executar, porque de alguna en concreto xa non falamos, cousas moi puntuales, cousas, pois, ao mellor un caso puntual dun terreno en concreto que colle unha zona que é zona rústica cando era zona urbanizada. Bueno, pero, en principio, eu espero, digo, por o plan de traballo que nos fixeron, que neste mes de marzo este aquí. Por tanto, deberíamos aprobar, se a Xunta lle dá o visto bo, a mediados deste ano, ou antes de que acabe, ou antes de que tal. Perdón? Por eso digo que antes ten que vir o pleno, xa dixen antes. Pero ten que volverse a facer unha aprobación provisional. Se aprueba ese non é asunto. Pero non está, a aprobación provisional está feita. Sí. Son modificacións feita. A aprobación pode facer incluso a Xunta de Goberno, Creo, hai que revisarlo ben, creo que tiene que venir al pleno porque son modificaciones en algún caso que hai que traer. En todo caso, que o digan eles, que terán que estudiar e cando se xa non lo digan. De todas formas, digo por ser o máis transparentes posibles, eu creo que o pleno ten que ver igual, que non pasa nada, se se quere facer desde o punto de vista informativo, para que os grupos o coñezan, e entenden e manifesten a súa intención de votarlo, non votarlo, ou o que se xa. Por tanto, eu non teño ningún problema en traer ao pleno, non é ninguna cuestión que... É máis, se é unha competencia da Xunta de Goberno, nós traeremos ao pleno igual. Me parece un documento suficientemente importante como que traemos ao pleno. É que non se aprobe xa o pleno. E xa como está, vale, pero de todas formas, como non teño os datos concretos, lle pasaremos de mañá que pasen esa previsión que fixeron de traballos e demais. Vale? Ok? Sí, creo que os máis a ver se poden mandar a pagas ao Andrés para retirar aquela terra que caiu, que non caiu outra pouca na pista que se vai desse. Que a entrada, no caso que hai un caso de terra pleno, se debe haber 6 meses, ainda está ali a terra, se dicen en 2 outros se podia quitar, e agora non caiu unha pouca, entón será conveniente quitarla porque se pasa moitas dificultades. Despois, un lugar que tamén se fixe en comisión, a ver se pudiera poder arreglar porque hai da maneira que están caindo as polas secas, e hai meniños ali agora, como tempo, o meniño de Impali, por parte está ocupado, están caindo polas secas no tipo velhos que hai, entón será conveniente dar unha poda. Tamén era conveniente, se non se toma outra medida, pois podar o que está o
onde o antigo bar de Alfonso, porque está ali na carretera e hai algúns coches que pegan nele. Tamén quería saber si pensa, unha vez que se aproben os novos presupuestos, tomar alguna medida coa barredora vella, que debía estar no almacén, se debe estar oxidada, pero bueno, supoño que habrá que pensar en vendela, ou que dean por ela e comprar outra millón. E se se pensa facer algo antes de que se acabe o novo período de privatización da agua, se se pensa falar do novo reglamento, para se se vai renovar outro ano máis, que supoño que será que pasará, e comenzamos as eleccións. Tamén quería preguntar se van a quitar todos os troncos da calle Porreto, como quitaron o que está frente do mar italiano. E se de paso, que fan ese traballo, podían solucionar o problema das pedras que están soltas, que hai moitas, que non afectan ao tema do árbol, pero que están cerca. Pedras que están soltas e que o andar sobre elas pode romper. Entón, unha vez que van a arreglar iso, os que miren por as que están cerca, se poden sujetar, buscar un pouco de hormigón e sujetar. Está claro. Vale. Pois, me dice o concelleiro que na iglesia xa actuaron por a terra. Na iglesia. Na iglesia. No, pero é a pista que está aquí a entrada, na subida, mira. Aquí, onde se colle para subir para arriba, a primeira casa que é a mão esquerda ou a segunda. Pero donde caiu antes? Sí. Outra vez? Sí. E vamos a primeira vez, non sei onde se volveu a caer. Ali non. Vais a limpiar arriba. Aquí non da iglesia. Eu pasei por ali esta semana non. Non da iglesia ni puse. Non, da iglesia, pero isto é subida para a iglesia. Tú dices que está a iglesia arriba, entrando por outro lado. Pero eu digo que entrando por la mesa, por aquí, por onde está a curva, onde empezan as aceras, antes do pueblo. Subindo por ali, na segunda casa que está repleno, caiu por ali fuertísimo. Que xa caiu fai 6 meses, que era a mudar os municipios con unha pala quitándoas, fai 6 meses para poder pagar os coches, se quedou así. Pero agora non caiu para pouco. Vale, que son todas Entonces, eu unha pala só en 10 minutos está. O problema é levar a terra dali. Mais a pala, en media hora quitar. Pois atenderemos esa cuestión. Igual con as polas, tamén atenderemos e tamén pronto esperemos ter o parque aberto e os amigos me refiero e tamén unha cousa non quita outra, evidentemente. Tamén poden caer ali, tamén caen a veces. O do Alfonso tamén atenderemos. Se temos pensado facer algo xa temos intentado facer algo ca valdeadora, xa non teño dicho, ou ca barredora, pero que si lle podo dicir é que o que si xa enviamos é un plan de traballo, porque a propia Diputación ten valdeadoras e nós fomos quen xa de, creo que os primeiros ademais, porque ainda non hai ordenanza, de mandar un plan de traballo que empezaría pois, antes da semana da Festa da Historia, ou perdón, da Feira do Viño. Evidentemente, tendo a disponibilidade que teñen, pois que na época estival, unha vez cada mes, pois que vengan a bañar as calles, que non nos leva a pasar como anos anteriores, e se a auga teñen que recoller noutros puntos de carga, pois que o fan. Ese é o plan de traballo que se lle enviou. Co tema da auga, nós seguimos traballando neso, seguros, e ademais temos en riba da mesa distintas distintas opcións. O que entendemos tamén a verdade é que ao mellor non serán as circunstancias idóneas para que abordemos unha cuestión de semellante envergadura para o Concello, porque os grupos, eu creo que aquí temos que chegar a un entendemento nese sentido. Eu creo que hai que sentarse, falar, ver as posibilidades que hai, e se este ano pois se dá unha prórroga, eu creo que no ano que entre, pois nós,
estemos donde estemos, nos comprometemos tamén a ter a sensatez suficiente para ver. De todas formas, xa che digo, nós estamos dispostos a falar deste tema cando queramos. E co tema dos troncos, bueno, xa che respostaron, claro que os vamos a quitar, o que pasa que teñen o seu proceso para ir quitarlos e arribaremos as pedras, evidentemente. Para eso fixemos, e creo que ademais foi unha boa. Perdona unha aclaración. Temas da bañadora contigo a barredora. Sí, no dixenche. Pero que ver da Diputación é unha bañadora. Dixenche que a barredora non temos que dar fazer nada de momento, porque non E lá tenéis que estar animais. non se e vamos a pensar que se encima da Valdomera, eso é o que está. Vale.